Pois aquí estamos no aeroporto, marcha xa o último dos artistas de Atlántica, esta edición que, bueno, que non remata porque foi inaugurada, pero non sabemos cando vai rematar, pero o importante é que toda a xente este na casa e o conto non para, así que dende hoxe, nun ratiño, empezaremos a subir historias que nos han deixado de regalo todos os artistas, eses artistas aos que agradecemos haber chegado hasta Galicia e que desexamos de corazón que xa en nadiña estén na súa casa e ali a coidarse como vamos nós agora tamén a quedarnos na casa e a disfrutar das historias. Estade atento ás redes porque en nada xa explicaremos cando seguimos, como seguimos, de que maneira seguimos. Moitas grazas a todas as mostras de xenerosidade inmensa que estamos a recibir de apoio. Viva Atlántica. E o que está grabando é Rubén, que vai coller o avión de regreso a casa. El último que se va.